Canto tempo levas no corpo, Rafael? A Garda Civil é a nosa vida. É o que temos, é o que somos. Eu xa non. Non che parece que temos bastante desgraza pola tua culpa? Está ben, desafógate. Penso que queiras, pero eu non lle puxe unha pistola na caluga ao teu home para que traballase para mí. Carmelo propón que cargues co de Arturo Campos. Debes confesar que metiche la droga no seu almacén sen que o abogado soubese nada. Aí dentro está un usuario contrasinal para acceder á conta de correo coa información que busca Carmelo. Que queres que faga con isto? Quero que o teñas ti. É o meu seguro de vida. Poderías decirme quen recolleu a Xoel? Sí, o seu padriño. Fillo de puta. Serás cabrón. Marcos, tes que axudarme. Onte a noite veu Pepe, o do taller de lanchas. Ameazou a boa. Dixo que ia acabar con todos nós, cos matalobos. Cando vin na porta ainda tiña esperanzas. Pero agora... está claro que xa é unha deles. Ti entregaches a información. Eu vou pagar o primeiro prazo da liberdade de teu pai. Iván, onde vas? Imos tomar ya a última. Que va, tío, hai que ir xa pa casa. Pero que dis? Imos tomar ya a última. Que non, que hoxe é cea de miña nai Arturo e temos que estar a tempo, senón miña boa mátanos. Pois deixa máis chaves que conduzco eu. O coche meu pai. Ti alucinas. Se ti non podes co cu. Estou ben, tío. Ademais, se lle pasa algo ao coche, a culpa é miña. A verdade é que tedes un bo coche, eh? Como vos cuidades na tua familia. Tes que perdoar, Arturo, pero a miña nora non está a gusto se non ten a todo o mundo agardando por ela. Veña, mamá, que máis ten? O importante é que volvemos a estar todos xuntos. Eu só digo que é de mala educación facer esperar os invitados, máis nada. Por mí non te apures, Carme. Ademais, os canapés están boísimos. Esa é outra. Levades media hora petiscando e despois non comedes nada. Sinto moito, pero en canto chegue Iván, vais a servir a mesa. Fina, imos sacando o marisco. Non fagas caso, Arturo. Para ele é un día de moitas emocións. Entendo. Que é unha túzara. Claudio, deixasnos só un momento. Sí, claro. Vou ver como vai Bárbara. Xa non lembraba o bo que está o Alvariño. Pois saboreo, home, saboreo. Carmelo, sei que houve algún momento no que dubidei, pero... hoxe estou certo que se non fose por ti ainda estaría no cárcere. Por favor, Arturo, era o menos que podía facer. Pero se mo queres agradecer, o mellor xeito é que volvas ao teu posto canto antes. Xa, por suposto. Quero que empeces a traballar inmediatamente no consorcio. Hai varias cuestións pendentes. Hai tantas cousas nas que teño que poñerme a día. Como está Iván? Como levoses todos? Perfectamente. As súas notas seguen sendo tan boas como sempre. É un rapaz moi responsable. Veña, Iván, acelera. Que, despois de cear, baixamos as malas, eh? Non podo, tío. Como non? Cumpres coa familia e baixamos. Veño de Santiago non me vas levar de copas, Choca aí. Merda, cuidao! Perdón pola demora. Arturo, que alegría terte de volta. Véxote moi ben. Ti estás máis guapa que nunca. Que xa é difícil. Agradeces o cumprimento. Ten razón. Estás preciosa. Parece que nesa clínica de rehabilitación fan milagres. É iso que non botou ali moito tempo. Mamá, por favor, teñamos a festa en paz. Sí. Gustaríame propoñer un brinde. A familia. A familia é a máis valiosa de todas as riquezas. Esta noite síntome especialmente ben por tervos a todos outra vez comigo. Tanto me tense o que nos xuntou foi o sangue, o amor ou a amizade. Somos unha familia e nada nin ninguén nos vai volver separar nunca. Espera, Carmelo. Perdón pola interrupción, pero non é mellor que esperemos por Iván? Así estamos todos xuntos. Que pasou? Que pasou? Demos? Espera. Arrinca, arrinca. Que? Que carallo faz, tío?
Nano, non o podemos deixar aí. Temos que chamar unha ambulancia. Pero ti ves como estamos, como nos pillen os madeiros vamos pa Teixeiro de cabeza. Non. Non podemos facer iso. Mira, ti fai o que queiras, pero a ver como lle explicas a teu pai. Veña, muller, non te poñas así. Sí? Non me vas falar nunca máis? Ah, dime. Tería que consultarlle ao meu pai. Sei que pode falar despois da malleira que lle deches, claro. Fixen o que tiña que facer. Mira, deixame en paz. Como? Paso logo polo hotel e falamos, vale? Pobre de ti como aparezas. Non te quero ver diante. Ok, grazas, Valentín. Xa che enviaremos a comisión habitual, O hotel pago eu, así que aparece por ali cando me salle dos collós, estamos? Pero ti que crees? Que me vou volver deitar co desgraciado que lle deu unha malleira a meu pai? Diego, Eu de vivir xuntos, nin os soñes, mamón. Diego. Traballo, meu. Era Valentín, o loteiro. Diz que lle tocou a quen o premio da primitiva. 400.000 eurazos. Carallo. Sabes a quen? A quen? Vas flipar. Miguel Saavedra. Non. O tipo suga 6 columnas todas as semanas, sempre cos mesmos números. E hoxe saiu unha das súas combinacións. Estará na casa agora. Non creo que o largou a muller. Pero sei onde traballa. Está de camareiro nun restaurante. Manda carallo. Ledo malí, veña. Vai levando o marisco, Fina. Iván ten que estar a chegar. Arturo, quero falar contigo. Contame. Trátase de Pepe. De Pepe Viaño. Temos un problema con el. Ameaza con falar dos vellos tempos. Mamá, acaban de chegar os rapaces. Si, agora mesmo imos, nena. Que facemos, Arturo? Non hai de que preocuparse. A ninguén lle convén remover o pasado. E créeme, a Pepe aínda menos. Iván. Mamá. Ai, fillo. Pero non quededes aí como pasmóns. Veña para a mesa que imos cear. Nos pasamos de cear, Xa comemos por aí. Pero a vos que vos pasa? Digo cheo o que lles pasa. Que veñen borrachos. Que? Non. Como que non? Mira que ollos traedes. E colledelo o coche así. Estades loucos ou que? Podíades ter un accidente. Teño que contarche algo, mamá. O que? Que tivemos un golpe co coche. Pero como foi? E vos estades ben? Non foi nada, foi contra un quitamedos. Verdade, Iván? Sí. É para matarvos. Desde logo. Subide e ducharvos inmediatamente. Non quero que teu pai e túa avoa vos vexan así. Non lle deas máis voltas. Pepe é un home razonable. Razoable, Pepe. Sí, muller, cambiou moito. Xa non é o que era. Pois calquera o diría. Presentouse aquí na casa, feito unha fera, e ameazoume. Parecía un tolo. Encargareime persoalmente do asunto. Carmelo non ten por que saber nada. Grazas, Arturiño. Ai, que bo é terte outra vez con nós.
Pola tarde falei co director da prisión de Teixeiro. Prometeume extremar as medidas de seguridade en torno a Rafael para evitar que sufra represalias. Ben. Podo facer algo máis por vostede? Non, non. É só que non acabo de asumilo. Xa. Non sei que me doe máis, a traizón de quen eu cría un amigo, ou saber que Carmelo o utilizou como intercambio para pactar con Sara Campos. Sí. E de paso deixarme a min sen caso. Espero que polo menos Marcos se decatase de que a súa exmoza está tan metida no allo como o seu pai. Sobre iso, queríalle pedir unha cousa máis. Sí, diga. O capitán non sabe nada do que pasou con Sara Campos. E non vexo a necesidade de contarlle polo de agora. Ademais, tampouco temos probas. Vexo moi preocupado por Marcos. E iso que nunca se fiou del. Sabe, non se me dá ben xulgar as persoas. Creo que iso quedou bastante claro. Seguro que Saavedra traballa aquí. O viño? Tinto. Aí o tes. Ei, Miguel! Felicidades, cabrón! Como triunfas, Migueliño? Que facedes vos aquí, anda? Por favor, deixadme que estou traballando. Tivelo. Agora que te empasta pasa de nós. Que queres dicir? Pero que vai ser, Miguel? O teu premio da primitiva, meu. Viñamos tomar unhas copas contigo para celebralo. No, está desde carallada. Grazas. Comproba, Migueliño. Aí os tes. Que? Os meus números. Hai que celebrar ou non? Imos queimar a vila. Aí estás, Aí, Miguel, tío. aí, veña. Imos. Oxe mandas ti, veña. Carmelo, teño boas novas. Pero que facemos aquí, ó? Veña, vamos ao puticlub, que convido eu. Ainda tes corpo para iso, Miguel. Es un titán. Veña. Que, Vanessa? Rodachesme de menos. Déixame en paz. Oye, non fagas isto. Ben se ve o mal que o estás pasando. Non te confundas, isto é traballo. Non falta que te expliques. Que non me importa. Paso de ti, vale? Diego, que hoxe a rapaza non se quere deitar contigo. Me deixa en paz. E vos que? Uns cafés para baixar o cagallón que levades? Nada de cafés, pásame uns vasos. Que? Os meus parabéns. Gracias. Para min non, Carmelo, eu xa marchaba. Diso nada. Haberá que celebralo do premio, non? Vasme desprezar un de 25 anos. Esta botella só saco nas grandes ocasións. A última logo, Así me gusta. Veña, polos amigos. Aí arriba. Opa. E logo que, Miguel? Xa sabes en que mete los cartos? Sí. En canto o dono do restaurante me topa un sustituto, colla pasta e marcho. Para onde? Non sei. Lonxe, canto máis lonxe, mellor. Eu quero empezar unha nova vida. Montar un negocio e vivir. Non é mala idea, non. Pero a min ocórreseme unha mellor. Que che parecería ter algo máis de 400.000 euros? Como? Carmelo vaiche facer unha oferta. Vou ser claro. A min esa papeleta non me viña nada mal para xustificar uns ingresos extra. Douche 450.000 euros por ela. No, eu con 400.000 teño dabondo. Pois que fago eu con tanto diñeiro en negro? Home, podíache ser moi conveniente. Ainda non estás divorciado, non? Se Virginia soubese do premio, canto crees que tardaría en reclamarche a metade? Seguro que o meu abogado pode arranxalo. Xa estamos en trámites de separación. A ver, Miguel, me estou che pedindo como a un amigo. Non hai moito eras ti que me viña a suplicar un favor. Ou xa non te lembras do desfalco do banco? Pois tocou a hora de devolvermo. Se non me entregas esa papeleta, entenderei no como un desprezo a miña amizade.
xa se lle pasará, non? Un minuto de silencio, por favor. Sei que están todos afectados. Acaba de deixarnos un compañeiro, un amigo. E fixo da peor maneira posible, deshonrando este cuartel. Escoiten o que escoiten. Rafael non é un mal home, pero foi débil. O suborno e os cartos fáciles son a maneira que teñen os delincuentes de acabar con nós. Pero non nos podemos deixar vencer. Temos que estar unidos, apoyarnos uns cos outros. Que non se repita algo así. Por unha razón ou por outra escollemos este uniforme, así que non o deshonremos. Volvan aos seus postos. Grazas outra vez por vir desde a Coruña para apoiarme. Non ten importancia, Santiago. Para mí sí que ten, e máis nestes momentos. Debesme unha caña, entón. Pois, por certo, viches unhas mostras dun accidente que mandou Comandancia. Un atropelo, un cativo de 10 anos. O condutor deuse a fuga. Por sorte, temos restos de pinturas na mochila do cativo. Iso poderá indicarnos o ano de fabricación do coche e o modelo. E como está o rapaz? Segue na UBI, é todo o que sei. Contoumo Loli, a peixeira. 10 aniños ten. Ai, deu-me unha mágoa. Coitadiño. A ver se pon algo aquí. Non almorzas, nano? Non, prefiro esperar por Iván. Ai, espero que collan ese desgraciado. A pena de morte condenaba eu. Abandonar así unha pobre criaturiña. Hai que ser desalmado. Iván, mira este xogo, ven aquí. Iso sentade, que vos preparo algo quente. Non ides sair da casa sen tomar nada. Que o teu pai sabe do accidente? Sí, E que dixo? nada. Cabreouse e tal. Pero miña nai encubriunos. Non lle dixo que íamos borrachos. Guai. Tío, que fixen? Nada, non pasou nada, non fixemos nada. Ai, Jesús. Que foi, nena? Ti xa o sabías, verdade? Merda, tío. Cala, ti cala. O Concello da Sardiñeira ultima un novo plan de urbanismo. Este plan, que se agarda se aprobado nos últimos días, incluirá unha recualificación que afectará, entre outros, os terreos onde se atopa a conserveira da familia Matalobos. Que significa isto? Van tirar a conserveira? A couga, isto ten que ser un erro. Ai, esperta, mamá. Carmelo quere pechar o negocio e nem sequera pensaba dicirme nada. Non sabes canto cho agradezo, Miguel. Isto non o vou esquecer. Pincho, e logo Vanessa onde vai? No curso de diseño. Díxeme que lle darás permiso a ti. Sí, home, sí. Esquecío. Levo un coche ao tallerón. Outros do meu fillo deulle un golpe. Ok. Cando volva a Vanessa, levo cho do Tomás. Carmelo, que hai do meu? Como? Os meus cartos. E ti que pensas que levo 450.000 euros en riba? A co Gómez xa terá os cartos. Mentres tanto celebro. Pincho, ponlle o que queira. Convida a casa. Hola, Pedro. Pero ti toleaches, que fas aquí? Viña tres chavais. Non facía falta, home. Como estás? Ben, só teño unha escordadura. Sinto, non che fondo moita axuda. Agarrarme. Mellor así. Ou querías acabar como a mí. Daquela se quería a pico o taller. Moi boas. Arturo, non teño tempo para atenderte. Fai o que teñas que facer. Viña a falar con Pepe. Este é o momento.
Tes a dona Carmen moi preocupada por aquilo que dixeches. En fin, eu entendo. Ás veces son quentas e di cousas que... Dicen exactamente o que tiña que dicir. Pepe, o que pasou con don Álvaro morreu con él? Coido que non é prudente sacalo agora a luz. É igual. Farei o que faga falta, con tal de apartar a Vanessa desa sentalla. Mesmo que vos leva a todos por diante. Veña, home, recapacita. E se fose a tua filla? Que? Que che parecen? Son moi bonitas. Pero non sei por que mas ensinas. Para que me axudes a escoller. Carmelo e máis eu estamos buscando casa. Ah. E iso? Necesito un cambio. Na clínica de rehabilitación recomendáronme que me alonxase dos ambientes que me puidesen levar a unha recaída. E na casa hai tensión de máis para min. Van recualificar os terreos da conserveira? Lola, agora non. Como delegadas sindicales, iso saber en que nos vai afectar isto os traballadores. Mellor deixo os vas. Que está a pasar aquí? Por que nos ocultaches isto? Porque aínda non hai nada seguro. Un ruxe nada máis. Te pensas que nacín onte? Ides pegar un pelotazo e botarnos a todos á rúa? Eu nunca permitiría iso. E ti sábelo. Non sería a primeira vez que me deixas tirada. A última decisión non é miña, pero farei todo o posible por salvar a conserveira. Prométocho. Adriana e Mateo Veloso xogaronma. Era ceder a conserveira ou perder o control do consorcio. E ti deixaches que saísen coa súa. Non tiña outra alternativa. Despois pediron a recualificación dos terreos e polo que se veu non lles custou moito traballo acelerar o proceso. Tes que botalo atrás, Carmelo. Non podo! Non me veñas con esas. Telo concelleiro de urbanismo no peto. Sexamos realistas, mamá. O futuro está no consorcio. A conserveira non dá máis que migallas. Se teño que sacrificala fareino, ainda que non me gustaría. A conserveira é a empresa familiar. Grazas a ela somos lo que somos. E dalle de comer a moitas familias da vila. O consorcio tamén vai crear moitos postos de traballo. E que vas facer cos traballadores da Pois conserveira? non sei. Terán que reconverterse. Son as leis de mercado. Por certo, volveute molestar Pepe Viaño. Non. Esquecio, se total non pasou nada. Non podemos consentir esas arroutadas. E ti que vas facer con Vanessa? A que te refires? Vala botar da sociedade e buscar outra camareira, como che dixen eu. Desculpa. Sí. Ei, Carmelo. Perdoa que te chama así, pero hai un problema co teu coche. Que pasou? Se cadra é unha parvada, pero atopei unhas manchas na defensa e... non sei, penso que é sangue. Segues aí, Carmelo? Sí. Onde está o coche? Non o levarías ao taller? Non, tranquilo, que o teño eu. Vale, agarda aí, non te movas. E non te separes do móvil. Vale, como digas. Que pasou, Iván? Nada, papá, dei un golpe ao coche, máis nada. Non me mintas, porque había restos de sangue no coche. Fala, Iván. Tivemos un accidente. Que pasou? Collín unha curva demasiado rápido e... había un neno cruzando a estrada. Papá, eu quería axudarlle, pero beberemos unhas cervexas e... Pincho, son eu. Agocho o coche onde ninguén poida velo, entendido? Expediente, Santiago. Pois, tedes algunha nova sobre outro pelo? Comandancia ainda non enviou o informe da investigación. De momento, o único que sabemos é que o coche é negro. Preguntastes polos talleres? Preguntamos en todos os da zona. En ningún deles entrou un coche accidentado negro. Toca agardar. Arturo, necesito que te achegues ao cuartel da Garda Civil cun poder notarial. Denuncia a desaparición do meu coche. Sí, iso é, sí. Deixaro aparcado na rúa Rosalía de Castro, xusto a carón da Sociedade Recreativa. Moi ben. Veña, grazas. Atendedeme ben. Onte non conduciste o coche, levei vos eu mesmo á parte bella e volvestes á casa andando. E pobre de vos que faledes disto con ninguén.
Non se preocupe, señor Matalobos. Fora da miña casa. Papá, eu sinto de verdade, pero... O feito está. Pero non me volvas a ocultar nada na tua vida. Nunca. Sí, iso é. Unha 4 queixos mediana. Xa ten o enderezo, verdade? Moi ben. Ai, Xoel, hoxe non hai quen te durma, eh? Tes ganas de troula. Hola, Pedro. Que tal o día? Acabo de pedir unha pizza. Sen olivas. Ah, e mañán non fai falta que abras máis tarde. Levo a Xoel á gardería. Agora que deixei de traballar pros Matalobos, vou ter máis tempo para estar con Neno. A ver se pouco a pouco recuperamos a normalidade. Nunca me vas perdoar, verdade? Sara, puxestes en perigo o noso fillo. O noso fillo. E todo para qué? Para devolverlle o recadeiro a Carmelo? Que? Teu pai estivo no taller. Xa está traballando outra vez para os Matalobos. E sabes cal foi o seu primeiro encargo? Ameazar a Pepe. Vais canso? Pois eu estou esgotada. Todo o día daqui para alá mirando casas. En total para nada, porque... non hai unha que me convenza. Mañá podías vir comigo. Carmelo, estásme escoitando? Que? Perdoa. Que tes? Cambiaches de opinión sobre o de marchar desta casa? Non é iso, non. E logo? Quedamos en que non ia haber secretos entre nós. Sabelo atropelo do na vida? O do neno? Sí. Foi Iván. E algo bebido, eh? Iván? Sí. Non foi Iván. Sí, Bárbara. Pero, e se o neno morre? Iván vai ir á cadea. Non o vou permitir. Non. Shh, tranquila. E non protexen. Prometo, Chu. Bárbara. Confía. Bárbara, confía en mí. Non. Bárbara, cando todo isto remate, buscamos esa casa e empezamos unha nova vida, vale? Sí. Tranquilita, vale? Acocharías ben o coche? Sí, tranqui. Controlo un sitio perfecto. E Carmelo? A mí que me dis? Pero onde carallo está? Por que non me colle o teléfono? Quero os meus cartos. Tranquiliño, sí? Non me dá a gana. Sodes todos uns mangantes. Queredesme estafar outra vez. Ninguén te quere estafar, Miguel. Carmelo é un home de palabras. Se che dixo que che vai pagar, pagará. O carallo. Quero os meus cartos xa. Ou senón que me devolva a papeleta. Que estades todos de testemunhas. Estánme roubando. Cala dunha puta vez, estamos? Xa falou con Carmelo. E agora en marcha antes de que che abra a crisma.
Parabéns, Diego. Dáseche de medo zouparlle a xente maior. Sara, non sabe lo ben que me ves. Estou atrancado coas contas do consorcio. Senta aí así, botas ben a man. Que pasa, filla? Acabas de sair da cadea e xa lle estás facendo traballiños a Carmelo. Xa non lembra lo que pasache nos últimos meses. E o que nos fixeches pasar a nós. É que non aprendiches nada, papá. Sara, sei perfectamente onde leva a traballar para os matalobos. Pois ninguén o diría. Ainda que non o creas, o tempo que pasei en prisión abrí os ollos. Entón, por que non o deixas dunha vez? Podería, sí. Pero lembra lo que pasou a última vez que Carmelo necesitou sustituirme. A por quen foi? A por min. Se retomei o traballo foi por ti. Para que sexas libre e teñas unha vida. A que eu xa nunca terei. Que pasa, Miguel? E ti? Eu quedara con Carmelo. Xurdille un asunto e mandoume a min. Tes algún problema? Teñen algunha preferencia? Que tal Saavedra? Ben, ben. Os percebes vanche? Trae percebes pros dous. E tamén cigalas, vieiras, pero ben, É unha botella de branco. O máis caro que teñas. Non imos arriscar, non? Gracias. Ois, Miguel, perdón de onte, meu. Foiseme a cabeza. Pero, home, que... Non pasa nada, home. Supoño que eu tamén me puxe nervioso. El, que probei. Que non diría, Ponte aquí poñendo pratos e mira para aí hoxe. De enchenta, como un cura. Que pasa cos meus cartos? Aquí lo que me contabas de montar un negocio, e en serio. Pois claro. Parabéns. Te los teus cartos diante. Que? Este é o teu pago. Contoche. Coa pasta que che debía Carmelo, mercou este restaurante. Non falas en serio? Montades unha sociedade limitada. El de socio capitalista. E ti aportando experiencia e rexentando o local. Píllasme. Así a tu muller non se pode reclamar un can. Pero que isto non era o que eu tiña pensado. Pois vai no pensando, Miguel. Ti controla o negocio. Poderías facelo cos ollos pechados. E cos contactos dos matalobos. Isto vai dar pastas galla. Pero eu que quería era marchar de sardiñeiro, home. Empezar unha vida nova. Iso xa son cousas vosas. Pero se non estás de acordo co plan, chamamos a Carmelo e contas o el directamente. Non, deixo, está ben, está ben. Chao. Caballeros, les traigo boas novas. Hay un nuevo envío en camino. 9.000 kilos de coca. Será una operación delicada, la mayor descarga que hemos hecho hasta el momento. Para que tenga éxito, todos ustedes deben coordinarse a la perfección, ¿ok? Este é o plan. Dividirán o cargamento en alixos de 500 kilos que se repartirán entre as familias. Cada un deses alixos descargarase nunha praia diferente, así, no improbable caso de que a Garda Civil incaute algún alixo, seguiremos tendo beneficios. E como se vai repartir a carga? A parte igual, supoño. O reparto farás en función da porcentaxe que cada familia ten no consorcio. É dicir, 3 alixos de 500 kilos para cada familia hagas para nosa que levará 6. Como? Non estou de acordo. Por que despois levar o dobre? Aquí todo o mundo puxa a mesma cantidade para crear o consorcio, €500 000. A parte dese €500 000, a nosa familia puxo os terreos da conserveira. Extrañame que pases iso por alto, Mateo. Sobre todo tendo en conta que fuches ti quen filtrou da recualificación á prensa. Alguna pregunta máis? Continuamos.
Que tes, Iván? Nunca tanto interese che vin pola cociña. Nada. A ver, home, anda. Cóntame. Ui, que non me pasa nada. Mamá, onde está Carmelo? Que está aí o concelleiro de urbanismo. A couga, anda, a couga. O concelleiro non ven falar co teu irmán. Chameino eu. Como? Mamá, non se che ocorrería meterte nos asuntos de Carmelo? Ti déixame facer a min. Vamos. Ramón, graciñas por vir. Dona Carme. E coñece a miña filla Claudia. É a xerente da conserveira. Vímonos algún acto. Un placer. Pero senta, anda. Grazas. Que tal a familia? Segue enferma a túa nai? Non, vai moito mellor. Non hai que na tombe. Adeus, grazas. Estará ben orgullosa de ti. Estás deixando sardiñeira que dá gusto vela. Xa sabes que nesta familia nós sempre te apoiamos moito. E ben que lle agradezo, xa o sabe. Como non? Todos buscámolo ben común. Vos desde o Concello e nós xerando riqueza no día a día. Principalmente coa conserveira. É a empresa de sardiñeira que máis empregados ten. Perdoe, dona Carme, pero non entendo onde quere chegar. Sabemos que estás a preparar o novo plan urbanístico e queríamos che xuxerir un pequeno cambio. Está piques de ser aprobado, pero sempre estou aberto ás boas ideas. Pois gustaríanos que introducises unha norma para converter en non urbanizables todos os terreos industriais de Sardiñeira. Se aprobei a recualificación foi únicamente porque Veloso a solicitou en nome do seu fillo. Que non te enganen, Ramón? Ninguén fora da familia ten autoridade para falar en nome de Carmelo. Dona Carme, eu o último que quero é provocar conflitos. Guíate por min. Asegúroche que Carmelo está con nós. É o meu fillo. Una reunión tensa, ¿no? Non máis do habitual. Sabes que puedes contar con nuestro apoyo dentro del consorcio. Para nosotros es muy importante que haya alguien competente al mando de las descargas. Espero que no nos decepciones. Descoida. Treino todo preparado dentro dun par de días. Ok. Que? Como foi o de Saavedra? Tragou sen problema. Pobre desgracia. Moi ben. Fixeches un bo traballo. Veste capaz de encargarte dunha das praias? Sí. Dirixirá a descarga en solitario e levará o 25% dos beneficios. Non querías máis responsabilidades? Pois aí estes. A ver como te portas. Carallo, Carmelo, non o esperaba. Grazas. Carmelo, podo falar contigo? En privado. Claro. Aínda segue en pé a oferta que me fixeches? Ah, do piso. Sí, necesito un sitio para vivir. Meu capitán, teño o informe do atropelo. Sacaron algo limpo? Sí. A análise dos restos do coche indica que se trata dun Audi A6 negro modelo do 2007. Ese é o coche que ten meu irmán. Efectivamente. Por iso o chamaba meu capitán. Gustaríame que comprobara personalmente a matrícula co cos. Sí, agarda un segundo, por favor. Sí, xa ten. Non teño algo mellor. Carmelo denunciou o roubo do seu coche onte pola tarde. Menos de 24 horas despois do atropelo. Moitísimas gracias por todo. Por favor. Toma. É para os teus fillos. Pero, dona Carme... Seguro que lles encanta. Ai... A ver que te acompaña. Grazas por vir, Ramón. Non hai de que. Biches. Todo ten solución, menos a morte. Espero que Carmelo non nos lo toma mal. Carmelo ao entender perfectamente. Sabes que para ela a familia é o primeiro. Sí, sí.
Era o primeiro. Que? Non o sabes? Carmelo planea marchar da casa con Bárbara e con Iván. Xa levan días mirando casas. É grande. Cantos cuartos ten? 3 ou 4, creo. E o baño? Ao fondo, supoño. Pois sí que pasas tempo aquí, Acabo de adquirilo, é unha inversión. E canto me cobrarías por vivir aquí? Non te preocupes por iso, muller, xa falaremos. Seguimos coa visita. Claudia xura e perxura que non hai nada en firme. Eu non me fío dela. Nadiña. Ti vales un mundo, Lola. Ainda que pechen a conserveira, saberás como atopas outro traballo enseguida. Veña, muller, come. É a comida favorita de Vanessa. Onde estará a nosa nena? Só de pensar que está cos matóns dos matalobos. Abonda! Nesta casa non se fala dos matalobos. A ver se podo cear tranquilo por unha vez. Sin esta luz. E isto, pois... Xa. Xa, imagino. Desculpa. Dime, Pincho. Carmelo, tes que vir asiña. Por qué? Que pasa? Está aquí Taboas, o picoleto. Intentei botalo, pero non hai maneira. Di que non pensa moverse ata que veñas. Moi ben. Agora mesmo vou para lá. Moi ben, listo. Xa é vostede socio formal de Carmelo Matalobos. Gracias. Perdoe, pero teño que deixar. Acaba de surdir un imprevisto. Estou esperando, señor Matalobos. Onde está o seu coche? Xa llo expliquei. Roubaron hai un par de días. Deixara aparcado 2 ruas máis para baixo, en Rosalía de Castro. Dubido moito que haxe alguén en toda a vila co valor suficiente para roubarlle o coche a Carmelo Matalobos. Creo que me sobreestima. Eu non quero desmerecer o seu traballo, pero últimamente está a me dar moita delincuencia nesta vila. Dentro de nada non se vai poder sair á rúa. Por certo, as miñas condolencias polo de Rafael, que non diría, parecía tan bo rapaz. Fillo de puta. Home, tenente. Que tal? Boa noite. Campos, como non? Para que necesita un abogado se non ten nada que ocultar? É unha coincidencia. Campos e eu somos amigos, quedáramos para tomar unha copa. Pois goce dela mentre spoiler. Sei perfectamente que foi vostede. Só é cuestión de tempo que atopemos o coche. Cando a atopemos, vou non acusar de omisión do deber de socorro e de homicidio por imprudencia. Nin sequera o seu amigo vai poder librar do cárcere. Agarce, un momento, tenente. Dixo homicidio. Pero o rapaz sobrevivirá, non? Non. O cativo morreu hai unhas horas.
túa culpa está en perigo a miña presidencia do consorcio. O que é peor, vou ter que facer algo que me revolva as tripas. Se cadra se parase chamas unha ambulancia, o neno ainda estaría vivo. E se lles ofrece información? Que información? Xa sei como funciona todo isto. E do que eu diga depende que Iván vai ao cárcere ou non. Acabouse. Carmelo, que faz? Ti non te metas. Carmelo! Exixe unha moción de censura contra o presidente. Votos a favor para destituir a Carmelo Matalobos? Convendrás conmigo en que no manejaste muy bien ese asunto. Ainda así, se o castigo vai ser que perda a presidencia do consorcio, ti vas ser a primeira prexudicada. Hola? Ai, que sorpresa, fillo. Carmelo, prometiches-mo. Importa un carallo que che prometí. Tengo un plan mucho mejor para ti. Metiches un erro, de acordo? Pero estamos a tempo de arranxalo. E como? O que queres que marche? Sí. Non te creo. Sara, ainda che importa o noso matrimonio? Pois claro, Pedro, claro que me importa. Pois entón vas ter que sacar das nosas vidas ao teu pai e aos matalobos. Atopei unha rapaza hai moito tempo. Pero deixei-na escapar.